Diz que o Azulón I xa era vello cando chegou ao encoro de Porto de Mouros no río Ulla, aló, por 1977. Era máis pequeno e pasaba só persoas e animais. Dicían que un carro de bois debía poder dar a volta a bordo. Co tempo tiveron que ampliálo porque os carros deixaron paso a maquinaria e vehículos bastante máis grandes. Antes a xente, pues, para ir ás festas, pasaba andando. Ahora, claro, ahora hai coches, entonces xa pasaban tamén os animales, dun lado para outro. Bueno, claro, eran outros tempos. Ahora os tratores e camionetas así pequenos. Pasa a maquinaria por aí, pasan as cisternas do Purín, pasa todo, sí, 20 toneladas, sí, pero no, as tractores grandes. Agora os usuarios non poden baixar dos vehículos nos 3 minutos escasos que dura a viaxe de beira a beira. Un servizo gratuito ao que está obrigada a empresa eléctrica concesionaria do Encoro, que afastou 4 concellos en 2 provincias, Vila de Cruces e Agolada en Pontevedra e Santiso e Arzúa, na da Coruña. Dous dos actuais patróns, Manuel e José Ángel, levan respectivamente 38 e 30 anos traballando a bordo. O pai de Manuel foi un dos primeiros barqueiros. Eles, xunto a outros 8 traballadores, cobren en quendas de 8 horas ás 24 horas do día os 365 días do ano, día e noite, inverno e verán. Non sempre foi así. Non, houve jaleo despois, houve tomar unhas estacións para poñer á noite. Pois claro, non se podía pasar. Non sei que hora poñían, pero sí, había 12 horas solas. Teñen timbre aí, xa están activos, pero están as 24 horas. Era para poñer un puente, pero ao final poñeron unha barcaza. Mira, pues normal, algo puñeron. Sen querelo, Pepe é parte da historia do transbordador. O seu xemelgo era un dos 5 mozos que afogaron unha noite de 1974 ao atravesar nunha barca de remos para ir de festa. Facíano de cote malia non saber nadar, non había outro xeito. A el pillouno emigrado en Bilbao con 24 anos. A traxedia foi o detonante para que a poboación ribeireña exixira un xeito seguro de poder pasar ás terras de labranza de propiedades que a construción da represa dividira en 1968. 3 anos despois comezou a funcionar o Azulón I. Des que volveu, José atravesou o Encoro case a diario para pescar, ir ás festas locais ou simplemente para tomar un café en Beigondo. Igual no día pasa unha vez ou dúas, a xente que entre familia aquí, entre familia lá, e terreno de dúas partes teñen que manipulalo. Ou Arzúa, ou vir por aquí para a parte da Golada. Chegar a Visantoña é por aí 30 km, leva media hora boa de aí para arriba. No transbordador ampliado caben ata 5 turismos ou unha cisterna de xurro. A bordo evitan o rodeo por estrada tanto locais como traballadores en ruta ou mocidade con ganas de festa. Evitan vir dar a volta por Arzúa como uns 30 km e por aquí son como uns 12 ou 13. Normalmente no verán e así sí que cruzo bastante para ir a Melide. Se queremos ir cruzar unha enfrente, pois xa serían 40 minutos de coche. Os concellos ofrecen varias rutas polas beiras do Encoro, polo que dun tempo a esta parte tamén o turismo está a descubrir a frondosa natureza ribeireña e as vantaxes da barcaza. Pasan moitos turistas e agora xa empeza, agora en Semana Santa, xa empezamos cos turistas. Preguntan que non sabían desto, que bueno, sobre todo porque é gratuito, que pero como é gratuito e tal. A barca atrae turistas e que a veces, claro, atopanse con un bar aquí e si paran sin saber. Moito en motos e en bicicletas, sí, e andando, sí. Car mochilas, sí, despois van por esos camiños. Pois temos un roteiro tamén moi bonito nesta zona, a xente pois apuntas a facer o roteiro e a parar aquí. Un día forte pode fazer 60 nas 24 horas, 60 e algo. Bueno, cando era festa ou cando é para pasar a barca leva un cacho, hai que esperar caravana, hai que esperar unha hora ou máis. A vida enteira da comarca pasa polo Azulón I. Os afectados polo Encoro volven pedir cada certo tempo a ponte anunciada hai case 50 anos, inda que non son moi optimistas e tiran de retranca. Dicen que van a poñer o puente, pero non sei se terán que sacar un balse.